Ola, chámome Elia e hoxe vou falar do libro Ningunha estrela levará o meu nome, de Antonio Manuel Fraga. El é un escritor galego que escribiu libros como Criaturiña, Como escorrentar un lobo ou O castañeiriño de abril, pero hoxe vou falar sobre Ningunha estrela levará o meu nome. Este libro trata sobre un rapaz chamado Rodrigo, que non tiña amigos no instituto ata que coñeceu un rapaz chamado Mario, sen saber que xuntos ían vivir unha gran aventura. En principio, Rodrigo ia pasar as vacacións de Nadal na casa coa súa nai e co seu irmán chamado Robinson, pero ao final a súa nai saíulle un viaxe de traballo a Sanxenxo e o seu irmán non puido vir xa que tiña moito traballo en Mallorca, así que Rodrigo quedou só na casa durante todas as vacacións. Entón Rodrigo e o seu amigo Mario tiveron unha idea un pouco tola, xa que Rodrigo estaba só na casa. Ocorréuselles viaxar sós desde Santiago de Compostela ata Mallorca, sen que a nai de Rodrigo se decate, xa que ela non lles deixarían ir ver a Robinson ata a outra punta de España. Nesa viaxe ocorren problemas, sorpresas, amizades e momentos divertidos. Conseguirán chegar a Mallorca? Poderán ver a Robinson ou sairá todo mal? Se queres descubrilo, terás que ler Ningunha estrela levará o meu nome, porque eu non che vou contar. O meu personaxe preferido é Mario, porque cando chegou á escola o primeiro que fixo foi falar con Rodrigo, xa que non tiña amigos.